Ribeira homenaxeou as súas redeiras para dar visibilidade ao seu labor. As 9 profesionais da localidade afirmaron que o mellor recoñecemento é contar cunhas instalacións óptimas para desenvolver o seu traballo. Este domingo 18 de maio conmemórase o Día Internacional da Muller no sector marítimo, pero Ribeira adiantou a hoxe o seu acto a petición das homenaxeadas deste ano, as redeiras. As profesionais estarán traballando duramente para reparar as redes do cerco que regresa da costeira do Bocarte, pero hoxe estiveron arroupadas para poñer en valor o seu labor, invisibilizado, pero esencial para a pesca. Son fundamentales para o sector do cerco, porque sin elas eses barcos non podían salir ao mar. Son 7 cerqueiros que hai, son 80 familias que viven tamén gracias a elas, porque sin un aparello non hai peixe, está claro. Para min é un día moi importante para que se faga homenaje a elas, porque eu, a parte de convivín con elas todas, cando empecín ao cerco, e vin que son unhas mulleres invisibles no sector do mar, casi non se ven. Non é porque estean encerradas no galpón das redeiras, é porque non se ven. Para min é moi importante que se honren elas. Afirmou que son vitais e enxalzou o traballo que fan as 9 redeiras de Ribeira, Alicia Dios, Berta Paz, Monse Reiriz, Pacucha Crujeiras, Pacucha Ferreiro, Sonia Olveira, Sonia Martínez, Manolita Vázquez e Clara Muñiz. Elas mesmas están traballando na nave de redeiros, preparando eses aparellos da sardiña e da surel para cando baixen para baixo estar listos, pero se volven a baixar eses aparellos do Bocarte da Anchoa, para estar preparados para a seguinte campaña. É un diario traballando así. É pouco máis. Unha petición que me trasladan elas é que esa nave de redes necesita ese tellado novo, urgencia. Eu dixeron ahora, o mellor homenaje que se pode facer é que lle cambien o tellado. O alcalde da localidade, Luís Pérez Barral, afirmou que hoxe Ribeira viviu un día de alegría e de xustiza. Ribeira lle rende homenaxe a unhas persoas imprescindibles tamén para a nosa tradición mariñeira, como sodes as redeiras, porque eu creo que as redeiras non só traballades coas mans e con esas agullas, senón que traballades coa alma, porque ao final poñedeslle moito cariño ao traballo que facedes para que todo saia ben e que os barcos poidan seguir pescando. Traballades a pé de porto, efectivamente, sendo parte desa economía tan importante que temos en Ribeira, que é a do sector marítimo, que nos achega máis do 33% do Produto Interior Bruto. O rexedor municipal precisou que as redeiras fan un traballo discreto pero indispensable para que os cerqueiros poidan sair a pescar con garantías. Non reparamos na importancia de que cando vemos chegar os nosos barcos a porto, non pensamos en que antes de sair teñen que ter todos os aparellos en perfecto estado. E iso é grazas a que o voso traballo se fai día a día dende o porto de Aguiño, e poden sair a faenar perfectamente e, polo tanto, pescar. Durante moito tempo, ese traballo que levades facendo non só vos, senón tamén moitas xeracións que vos precederon, pois quedou invisibilizado, como adoita pasar moitas veces co traballo que fan maioritariamente as mulleres. E por iso, como tantas veces, hoxe queremos dicir ben alto que temos que visibilizalo máis. Polo que as institucións teñen que comprometerse para que ese traballo sexa recoñecido. Unha das homenaxeadas, Berta Paz, afondou na situación actual pola que están a pasar e a necesidade de contar con relevo xeracional. Traballo na nave de redes de Aguiño, cas miñas compañeiras. O único que podo reivindicar é que as instalacións están moi mal. Xa lle dixen antes a eles e agora volvo a dicir eu. Levamos moitos anos, pero non se nos fai caso ningún. Outra cousa, o oficio da redeira é moi bonito e impresionante. Leva moito tempo a aprender, pero vale a pena. Só digo isto, se nos ven as rapazas, pois que se animen, que fagan o cursiño e que, somos poucas e os barcos están aí. Antes de rematar o acto que se desenvolveu no Museo Municipal de Ribeira, todas as redeiras recibiron un agasallo especial en forma de figuras que representan o seu labor. As redeiras estiveron arroupadas por familiares, amigos e por membros da corporación municipal.